Aí vemos a Iker Ximénez, un terceiro milenio. Hola queridos amigos, benvidos á terceira temporada de Cuarto Milenio. Terceiro, fillo de puta, terceiro milenio. Podes ir chamar de outras maneiras. A continuación imos a ver a alguén que nos vai relatar unha E tú quen eres? Eu son Iker Ximénez. Ah, bueno. Xa o dixeches antes, son normal. Tens razón. Imos a relatar a historia dunha persona increíble. Temos acá o noso invitado especial hoxe, Pepiño da Jañota. Pepiño, que foi o que che pasou exactamente? Que me estaba dormindo nun carballo. A fumei un cigarro, e apoi un cigarro, e vi un jabalí encendeu outro cigarro, e fumou no vídeo. E resulta que o jabalí parecía un home. Era un home xabalí. Xabalí home. Este home asegura que viu un xabalí home. Pero o máis interesante é que cando despertou, volvía a ter o cigarro. Despois da publicidade. Despois da publicidade, resolveremos este misterio tan Enigmático. enigmático. E acaba de darme apuntes porque xa estou dicindo eu. Este misterio tan enigmático é o que é máis importante. Diremos que marca de tabaco fuma O jabalí. Pepiño da Jañota. E o jabalí? E o jabalí tamén fuma. O jabalí fumaba mesmo que o vídeo. Corta.